Acabamos de guardar un minuto de silencio por as vítimas de Gaza. Os teñen que saber que a proposta do Partido Popular era, por suposto, guardar un minuto de silencio en recordo, en respeto e en repulsa ao que está pasando en Gaza e tamén manifestar a nosa repulsa polas vítimas de Hamas. E vostede dixo que non. Eu me alegro moitísimo de que con esta actitude evitáramos o que vostede estaba buscando, que era politizar este asunto e obedecer a consignas desde o principio. Lamento de entrada que voten eso por que non leve o Partido Socialista protagonismo, non porque este convencido, vostede mesmo se retrata. Non está convencido. Nin dixo a palabra xenocidio. Pero bueno, esa é a súa opción. Hoxe tomou unha opción que foi votar a favor dun minuto de silencio, pero xa o dixo, para que nosotros non nos leváramos, se non pretendíamos nada, o que pretendíamos era precisamente unha manifestación total por parte do Parlamento de Galicia do que non están acostumados a decir. A perplexidade ante un feito que nunca pasou neste Parlamento e é que se garde un minuto de silencio e non se diga por qué. E a razón está clara, é porque o Partido Popular non quere pronunciar a palabra xenocidio. E fano porque vostedes o que están é aupando e apoiando a posición de Israel, equiparando aquí a víctimas e a verdugos.